Entón, mentras suben as persoas que estiveron antes no relatorio a mesa, eu vou a presentar a María Xosé Porteiro, que supoño que será bastante coñecida xa por vos, que vai ser quen vai a moderar esta mesa redonda. Ela é xornalista, escritora e política, bueno. Traballou en moitos medios de comunicación, foi xefa de prensa do Concello de Vigo, directora de Incolsa, do Museo do Ferrocarril de Madrid e da Dirección de Comunicación da Fundación dos Ferrocarriles Españoles. Foi parlamentaria galega, deputada no Congreso dos Diputados, membro das Asambleas Parlamentarias do Consello de Europa e da Unión Europea Occidental, delegada de Galicia no exterior, ten encomenda ao mérito civil e en agosto de 2019 foi designada polo Parlamento Galego como Xunta e Valedora do Pobo. Destacamos tamén como escritora de ficción histórica está me dicindo que vale, que non vou parar, Sándalo, que foi unha novela, é unha novela onde a autora recolle 200 anos de percorrido na historia colectiva. Entonces, isto hai que decirlo. Aparte de ter premio, de ter o premio en Ernestina Otero 2020, concedido na Cidade de Vigo por a súa labor de trayectoria. Bueno, colaboradora do Consello da Cultura Galega e hasta fai nada membro do Consello da Cultura Galega con moita relevancia. Tamén estuvo, perdón, que xa lle paso a palabra, tamén estuvo na redacción como legisladora da lei do patrimonio, da primeira lei do patrimonio cultural galego e, bueno, aquí a temos. Moitas gracias por vir, María Xosé, por a túa paciencia, por a túa disponibilidade. Grazas. Totalmente invertidos os papéis. Eu veño aquí a presentar as persoas que saben de verdade do que estamos a falar e non podo negar, xa que se fixo alusión a cousas nas que eu participei e estive, que ver o decurso dunha lei desde que no seu día, creo que foi no ano 95 que vos lembrabas, non? Que se aprobou esa primeira lei de patrimonio cultural en Galicia e ver isto que vin hoxe, pois dices, bueno, son 30 anos que era inimaginable poder ver isto que estamos a ver hoxe aquí, non? Así que gratas por permitirme participar nisto. Charo, presidenta do Consello, a ti debemos, a ti cho debo a experiencia fantástica de estar 8 anos traballando no Consello da Cultura nunha das mellores etapas da miña vida. Xa se dixeron os vosos currículos moi rapidamente, polo tanto, iesme perdonar que non insista, como castigo, Amar, non vou ler o dela, ela é a responsable máxima, creo eu, por a súa experiencia precisamente neste tipo de asuntos, de que fose posible levar adiante esta experiencia, ¿no? Tamén educativa aquí en Monforte. Por lo tanto, esta é unha mesa que pretende ser un diálogo entre as persoas que estivechedes intervindo antes, entre eles e entre o público. Supoño que o que xa dixechedes antes moito queda, pero sí supoño tamén, ou quero supoñer, que entre vos pode haber algún tipo de diálogo, de intercambio, de conversación ante o público, do que para vos supuxo esta experiencia que do punto de vista dunha xornalista, xa retirada como xornalista, pero moi afeita a observar o acontecer, creo que un fito. Non me quero poñer moi trascendental, pero é un fito, non? É un fito non só na historia do patrimonio de Galicia, é un fito na historia da reincorporación, da apropiación por la cidadanía do patrimonio que ás veces parece que son unhas pedras que están en algún lugar, ou que é unha peza que ten moito valor porque económicamente ten moito valor, ou que para algún determinado sector pois pode ser importante. Neste caso é a recuperación, a apropiación por parte de toda a cidadanía, non só a comunidade educativa, porque aí están as familias. Porque se están as familias, está todo Monforte. A repercusión que ten a todos os niveis, creo sinceramente que é un fito a imitar, a seguir, a estudar, espero que tamén a documentar, efectivamente, e que sirva de referencia. Por lo tanto, se algún de vos
quere facer alguna intervención específica neste momento no decurso desta mesa, eu lle dou a palabra a primeira persoa que se o solicite, pero sí que me gustaría pedirvos que o des un diálogo despois, unha conversación daquelas cousas que aquí como ouvires estiveches podendo escoitar e que vos suxire este encontro magnífico no que estamos sendo partícipes. Mara, empezas ti? Ben. Dixen que me adaptaba ao que dixeras, pero como verás. Non é fácil. Perdona que como. Había un inalámbrico. Aquí nos apagamos con este. Ai, claro, é que... Leo, onde está Leo? Ai, vale, é que non sei como facías, ora... Bueno. ¿Qué quieres? ¿Qué? Era saber, era para ver... Bueno, eu o que sí quero... O que quero salientar fundamentalmente é a esencia deste proxecto. E a esencia deste proxecto é preparar o terreo, que é o que facemos a través da educación patrimonial, é preparar o terreo para plantar a semente. E plantar unha semente boa, unha semente que fructifique. Hai que cuidar ese terreo, hai que regalo, hai que traballalo. E isto é o que se fai desde a educación patrimonial. Entón, eu estou moi orgullosa por estar facendo, por poder ter a sorte de ter este encargo aquí naquel momento e poder estar desenvolvendo isto aquí en Monforte, na capital da Ribeira Sacra. Son filla de mestras, de mestra e mestre, neta tamén de mestra e mestre, que no meu caso, os meus avós na Ribeira Sacra de Domiño, na zona do Miño, camiñaban para ir a dar clase aos distintos lugares. Era outra época e facíanse as cousas de outra maneira. E entón, pois, todo tiña moito esforzo. Entón, isto supón tamén moito esforzo. No primeiro momento, o traballo co patrimonio, fai máis de 20 anos, estaba moi orientado ao obxecto, a darlle ese valor ao obxecto. Precisamente no Foro de Patrimonio e Sociedade viuse coas distintas intervencións e das intervencións dos expertos da fora, se comentou que eso estaba cambiando, non? Ese centro da cuestión patrimonial, da xestión patrimonial no obxecto solamente para darlle ese enfoque tamén no antropolóxico, no que ten que ver coas persoas, non? Con todos nós, con todos vos. Entón, eu estou moi orgullosa de facer isto aquí, de pasar por Belesar e decir, bueno, isto é patrimonio, eu tiño unha foto aí que non puxen, porque xa co tema de que vamos a cortar, non sei, xa non está ordenado, entón xa non a vou poñer. Pero hai unha foto na que aparecía todos os ocalcos e no fondo estaba un coro de Belesar. O encoro de Belesar agora é un elemento que está integrado como elemento de enxeñería civil moi importante, moi valorado. Fai uns anos recibiu un premio da Real Academia de Belas Artes. Sin embargo, no momento da súa construción foi algo traumático. Foi moi traumático, deixou povos asolagados. Eu recordo eso na miña familia, de que o meu avó contaba cando el tivera que ir a buscar os restos dos seus pais para trasladalos porque o cemiterio iba a ser destruído. Entón había que trasladar a iglesia. Entón, bueno, todas esas cousas quedan aí e son importantes recordalas. Entón, o patrimonio é algo que tamén construímos entre todos e todas. Entón, estamos construindo e os protagonistas sodes vos, por iso insisto tanto nisto, porque vos, Leo, Loaira, Rodrigo, estades construindo
ese patrimonio co seu coñecemento agora mesmo. Entón, dentro de 20 anos non sabemos que pasará co edificio do Cardeal, pero esperemos que siga así de bonito, estupendo, o mellor con unhas butacas un pouco renovadas, ainda que as que estades sentadas, decíame Pablo que eran de 1930, pode ser? Mais ou menos, aproximadamente, por aí. Sí, porque esta última parte da edificación do edificio... Claro, non hai que tiralas, me decía, claro. Que a última intervención que se fixo aquí nesta zona foi nos anos 50, o sea, probablemente pode ser pola decoración que ten a sala, pode ser desa etapa. Pero eu simplemente xa para deixar para que outras persoas participen aparte de min, decir tamén que o patrimonio ten que servir para que poidamos disfrutar dele. Neste caso, desde ese punto de vista educativo. Entón, é interesantísimo, importantísimo esta declaración de Vic para que se pudieran invertir determinados cartos no arreglo de edificio e das obras de arte. Pero tamén é necesario, e isto quero insistir tamén, en que se a súa función educativa é necesario tamén que se fagan obras de reforma para que o centro educativo poida ter as necesidades cobertas, é dicir, que eu recordo cando empecé aquí, cando vin a ver o primeiro, o que se estaba facendo co proxecto de patrimonio, en algunhas clases chovía dentro. Entón, a función educativa é fundamental. Entón, nese sentido, tamén hai que apoiar a rehabilitación do edificio, as cousas que pode ter e a polémica que pode ter. Por iso quero dicir que por aí tamén podemos falar do tema, pero creo que é fundamental ter en conta esa cuestión. Gracias. Co permiso vosso, sobre isto nos gustaría facer un comentario. Ano pasado falamos no Consello da Cultura do Patrimonio do Xeo Ferroviario, precisamente, porque, estaba sendo un aniversario da ponte de Bullías, do tren, que no ano 56 rematou a construcción da conexión ferroviaria de Galicia con Meseta no tramo Santiago-Carballiño. Nesa construcción, o número de víctimas foi extraordinario, porque se traballaba con dinamita, con alpargatas, con burros, nunha ponte antiga, non están ni siquiera contabilizadas as víctimas. É dicir, que efectivamente hai outra historia, hai unha historia a maiores de calquera construcción, que tamén esa, o mellor esa é unha parte que hai que estudiar, non? A historia das labores, a historia dos humanos que foron deixando aquí a súa pegada. Pero nun sitio como este, por exemplo, é ben interesante porque a historia non é uniforme, non é un contigo idéntico, evidentemente. En cada etapa histórica, pois hai unha pegada, e haberá que determinar, non? Que medida un ben de interese cultural como este pode estar sendo ou debe ser susceptible de anovarse para seguir prestando a súa función social, que é fundamental e importantísima, e que sexa consonte con esa protección, porque ademais eso supoño que tamén permite, non sei se ingresar recursos, pero desde logo esos recursos se invisten en algo ou se dedican a algo que ten un rendemento inmediato. Entón, me parece que este é un apuntamento ben interesante, non sei vos que pensades, porque, claro, é lógico que falemos moito da cuestión reglamentista, da tramitación, de como se legisla, de a que se obriga, que se atopa, pero este tamén unha sementeira de novas profesións. Quen sabe o que vai sair de Monforte? Quen sabe, non? Cantos restauradoras ou restauradores? Quen sabe cantas historiadoras ou historiadores? Quen sabe o que isto pode dar de sí? Non somente porque isto genera unha economía da cultura no propio lugar no que está, sino tamén por lo que significa de estímulo, de revolución, de renovación, de movimento na propia sociedade. Non sei, ocurría se me dicir isto. Bueno, calquera. Estando aquí a directora xeral, imagino que será moi difícil determinar que bens protexer, que bens cuidar, onde invertir eses cartos que ao final son os que son, e a cantidad de bens que temos en Galicia son innumerables. Pero penso que a importancia de investir nun edificio como este, que está vivo, que está cambiando. Falaba antes das monteras, estamos atopando máis monteras. Falábamos hace un momentiño, cando baixaba, que apareceu outra montera, pero como? É dicir, este edificio sigue medrando.
seguimos atopando, o Pai Javier está facendo un traballo documental en canto a historia, en canto a todos os documentos antigos que temos no arquivo, un documento extraordinario, están aparecendo cousas novas. É moi difícil investir en todos os edificios, evidentemente, pero naquel que está vivo non hai que esquecer que se este edificio non fora colexo, é unha pena, non estaríamos aquí. Hai un libro interesantísimo sobre a venda do Mondergoes, pero hai que recordar que se non se vendera ese cadro non estábamos hoxe aquí en día. Que sirva a venda dese cadro para que non volva a suceder, que os monfortinos, que todos manteñamos, bueno, que todos os cidadáns manteñan o seu patrimonio, pero non a costa de vendelo. Se non se vende o Vandergoes non estábamos aquí, que non se teña que volver a vender un Vandergoes para poder seguir dándolle uso a un ben, a un edificio como este. Eu que levo desde fai un rato con ganas de decirlle ao fondo oeste neste caso, que é fondo, que non sei se o sabedes, pero sodes unos privilexiados por dúas cousas. Por ter a oportunidade de estudiar e formaros nun espazo tan significativo como este, con tanta riqueza, rodeados da sublime expresión do ser humano, e por ter a sorte de ser partícipes deste proxecto tan importante e desta outra maneira de adquirir conocimientos. Sodes unos privilexiados. E o habéis demostrado agora, cando habéis subido aquí, que só habéis subido 3, estou segura de que isto deixa poso en todos vos. Me parece enhoraboa polo proxecto. A mí me hubiera gustado aprender así. A mí me hubiera gustado subirme aquí con los apuntes e non estar morta de medo. E subir como subides vos. De verdad, sodes unos privilexiados. Nada, o mesmo que Luisa, vais, eu estou ahora na parte da restauración e para nós tamén foi moi divertido porque viñan a ver o que facíamos, nos facían muitísimas preguntas, super implicados, implicadas, o sea, para nós foi aí un hueco tamén moi divertido bueno, pues eso. O agradecemento é mutuo porque é unha sorte que coincidiran estas obras de restauración, porque isto de poder subir a unha andamiaxe e que a propia restauradora te explique o que están a facer, por que os brazos do Cristo de Choli non están, como foi a limpeza, as cartas que se fan para ver o antes e o despois, todo iso é un aprendizaxe que queda. A vosa disposición, desde logo, pois, formidable, porque como acollestes aos rapaces, pois, é de agradecer. Os rapaces e as rapazas que están participando nesto non saben, pero saberán cando rematen o seu proxecto de educación, que están... Isto podería ser perfectamente educación para a ciudadanía. Perfectamente. Educación para a ciudadanía. E para saber en que se utilizan os impostos. Para que sirve que paguemos impostos? Por exemplo, non? E tamén para que sirve que poda haber exencións fiscais para empresas que vía responsabilidade social corporativa poden apoiar proxectos deste tipo que van ter algún tipo de ventaxa posterior. Creo que no último Xacobeo a grande parte destas exencións foron precisamente para a rehabilitación de patrimonio eclesiástico. Bueno, pois, isto é de todas e de todos, e efectivamente hai incentivos que tamén haberá que divulgar e que promover para que non todo caia solo sobre os petos das persoas, ao mellor, pois, que non temos tantos recursos, pero que os nosos impostos, evidentemente, estamos permitindo que isto aconteza, sino que tamén hai grandes empresas, grandes grupos empresariais que se poden beneficiar de poñer un gran de arena, que para eso é un gran de arena, pero que para nós pode ser unha montaña. E todo iso hai que contalo, hai que investigalo, hai que informarlo, porque además está a disposición de quen o queira saber. Non sei se a directora xeral se dixen algo incorrecto no tema das exencións fiscais, pero me parece que é algo importante, porque isto beneficia de que o alcalde se un pouco de pasada, pois tamén hai que tomar cafés. Sí, eso estimula efectivamente a economía local, pero insisto que todas estas cousas forman parte deste proxecto que cando se ve en conxunto,
dá unha panorámica moi completa de moitas cousas. Non sei que pensades disto ou se queréis falar outra cousa. O que non sei como vamos de tempo, porque hai uns rapaces aí que teñen algo que facer, non sei, Mar, como ves? Sí, non, vamos ben de tempo. A mí gustaríame que participaran, a mí gustaríame que participaran os mestres e as mestras tamén, que estades aí, o profesorado. Non vou a decir nominalmente, non miro para ninguén, hai por aí algún cardeal, non? Creo, escondido. E tamén hai unha mestra que foi mestra do pai de Leo e que foi mestra do director do cole e que tamén traballou no seu momento no proxecto. E que traballou no proxecto. A mí gustaríame especialmente saber a súa opinión porque falamos sobre isto, verdad? Recordas? Eu acórdome, porque, bueno, non todo foron, quer decir, isto é o resultado dun traballo conxunto, non? De que, sí, hai que gravarlo, que así queda grabada a intervención. Creo que sí. Sí. Leo, xa funciona, Bueno, a mí me tocó trabajar este proyecto, dice que en galego mi compañero. Sí, por favor. Foi difícil porque era algo novo, empezábamos de cero, entonces non sabíamos como iba a resultar. Ao final sí que resultou ben. Foi un xeito distinto de traballar, porque desde todas as áreas traballamos nese mismo proxecto. Os nenos aprenderon un vocabulario novo, aprendían historia, aprenderon arte, aprenderon a historia daquel momento, como chegou, por que estaban neste edificio, como era, xa non me acordo, bueno, total que despois colaboraron todos, mesturamos os nenos, xa non se traballa, foi un xeito distinto de traballar, non estaban os nenos na mesma clase, senón que foron clases mesturadas de todos. En aquel momento estaba no primeiro ciclo, había 4 clases, e en cada clase había nenos dos 4 grupos. Logo compartían o que aprendían, eles expoñían, levaban a casa as súas iniciativas, os pais colaboraron moito, e foi moi positivo. Si me queres preguntar algo máis. Bueno, estaba comentándome aquí ao fío do que falabas, que seguramente das familias tamén habería algunha das persoas que estades por aí que poderíades decir a vosa experiencia como pais e nais dos rapaces e rapazas, non? Que participaron, aparte da opinión do profesorado. A mí interésame moito a opinión de todas, de todas e de todos, tamén dos representantes do alumnado que estades por aí sentados e calados. Bueno, isto non rematou, que remata mañá, todavía. Aí hai unha parte moi importante que hai que ver de esa implicación. Pero si hai un micro abaixo para... vale, perdón, sí, o cardeal. Vai che quedar. Si, debo ter esa cara así. Gracias, Xavier, gracias. Non toca ese papel, non sei por que será. Ti estabas, creo que no equipo directivo, non? Que dixo, adiante, imos a liar aquí a manta na cabeza. Sí, non recordo se me dixen que non ou non fun eu, pero creo que... Bueno, a ver, eu quería comentar simplemente unha cousa, a ver, xa sento máis profe que estando aquí, non se me explico. Este é un proxecto como moitos outros que facemos, claro que nadie se queda aquí con que facemos isto cada ano e, quero dicir, nós temos moito tipo de proxectos desta clase. Que pasa? Este igual ten máis significado por ser aquí, porque usamos o noso colexio para ele. Os outros ten significado, pero por ser temas que interesan aos rapaces, por outro motivo. Pero, quero dicir, cada vez que ten ese significado de todo o facer aquí, con os nosos recursos e con o noso edificio. Pero é unha forma de traballar que nós, bueno, levamos varios anos implantando, coa que traballamos aqueles contidos, digamos, menos académicos, menos matemáticas, cálculo, menos lengua, redacción, menos esos outros, digamos, que contidos do currículo que se teñen que ver máis con
actitudes, con forma de traballo diferente, con forma de relacionarse, con grupo, con todo isto. Digamos que o utilizamos para isto. Pero, claro, xa vos digo, moitos outros proxectos son moi diferente tipo. Non significativos para nós como este. Pero, quero dicir, que é unha forma de traballar que está bastante implantada xa no centro. Levamos xa moitos anos facendo este tipo de ferramentas de traballo. Eu, se me permites, María Xosé, porque estou aquí co micro, non sei se isto é boa cousa, ter isto eu na man, preguntaría, houve un antes e un despois do proxecto feito no 2018-19 A ver, en canto a... en canto ao coñecemento Eu diría, e en canto identidade? a relación dos nenos co centro, sí, por suposto. Xa non só o coñecemento. Creo eu, por me equivoco, pero todo dice eles, pero eu creo que eles ven outra maneira. Porque, a ver, tú chegas aquí con 3 anos, a este colegio. Separa un pouco o micro, por si sí. Chegas aquí a este centro con 3 anos. Bueno, pois pasas aquí, pois, outros 13 anos da tua vida. Tú chegas aquí con 3 anos, pasas aquí 13 anos da tua vida. E, bueno, pasas aquí, é moi bonito, entras por as portas, son grandes, os arcos, que é bonito todo, pero marchas aquí, quizás, e nunca vi igual, sin haber entrado no museo. Ou quizás, sen saber que nese claustro, a bóveda ten o seu significado, as monteas teñen... Pisas encima delas 20 veces, pero non sabes por qué. Que pasa? Si isto xo conta, o investigas, o analizas e tal, claro, a visión é completamente diferente. Entras, miras e sabes o que ves. Entón, claro, eu creo que sí, foi cambio moi grande na relación dos nenos co centro. Que non, a ver, que non é que antes pasaba eso que estou dicindo, os nosos nenos iban ao museo a todo, pero é unha forma moi diferente de verlo. E para o profesorado? Iba a decir que prácticamente o mesmo. Porque un pode estar aquí 20 anos ou 30 anos e, bueno, conocer as cousas, pero non do xeito en que as conoces agora. Porque ao mesmo tempo que a eles, ti tamén traballas, que tamén se queda, vale? Incluso antes que a eles. Eu non me quero meter en areas movedizas, nin abrir debates peleagudos, ainda que xe estamos para eso tamén. Se fala moitas veces ese pacto educativo. Igual hai que cambiar a palabra de pacto educativo por non asinar un convenio entre determinadas persoas, senón cambiar un pouquitín todo o sistema educativo. É interesantísimo estudiar as relacións en primeiro de primaria, en segundo, en terceiro, en cuarto, en quinto, en sexto, en primeiro da ESO. Pero igual é importante que estes rapaces aprendan de outro xeito e aprendan outras cousas, e que a educación se oriente un poquinho tamén as súas inquedanzas e a actualidade na que vivimos. O sustantivo está ben, pero igual se pode aprender todo xeito. Non me quero meter en áreas movedizas, pero ese pacto educativo habría que fora máis de estrutura e non só de firma, de asignatura. Que xa unha parte que pode ser unha consecuencia desta experiencia, deste ciclo, non? Primeiro, que se estudie, ti que eres experta nisto, evidentemente, non? Que sabes, a túa trayectoria profesional está moi significada neste sentido, pero que isto sexa obxecto de estudio, insisto, que se documente, que quede e que sirva para proxectos parecidos que se incorpore tamén o sistema educativo de Galicia, unha experiencia coa cantidad de patrimonio que temos, como xa se decía antes, non digo que en todas partes, pero do punto de vista da formación do estudantado, que valoración facedes os profesores? Que significa isto para as persoas que están nesta etapa formativa da súa vida? Sobre todo o xeito de aprender, é o que dicía, isto de estar sentados en filas, vendolle o cogote, o que está sentado de diante, ten que cambiar. Xa o traballo cooperativo nas clases é algo normal. Hai que pensar que intentamos ensinar aos rapaces un xeito diferente ao que eu aprendí neste propio colexio, porque os rapaces son diferentes a como eu era cando tiña 10, 9 ou cando era como o Leo. Esa maneira de traballar, de expresarse, hai que traballar, hai que fomentala. Non pode ser unha ensinanza tradicional. Estes rapaces necesitan aprender de outro xeito, necesitan viajar, necesitan ver outras cousas que o sistema educativo, para mí, a miña forma de entenderlo, hoxe en día non lles está a dar resposta. Eu que non estou vinculada á docencia, sí que vexo, sí que estou totalmente de acordo co
o que acabades de decir, porque que estamos educando aos adultos de dentro de 20 anos como fai 80. En moitos casos, era o que decía antes, que sois unos privilexiados. A mí me hubiera gustado aprender como estades aprendendo vos, de outra maneira completamente distinta. E hai unha cousa que me chama moitísimo a atención, que me resulta emocionante. Facedes comunidade con esta maneira de ensinar. Mezclanse, era o que pasaba antes nas escolas unitarias, mezclanse as distintas idades. Me encantou a exposición que fixo o rapaz máis maior de todos, cando recordou ensinándole aos pequenos como pensaba él cando era pequeno. Eso tamén é importantísimo, non olvidar de todo o que tes detrás. Faise identidade, faise comunidade, o edificio forma parte, o patrimonio forma parte da identidade que va a ter a comunidade educativa deste centro. E iso fai posible que o patrimonio se conserve. Era un pouco a frase que dixeches ti que me encantou. E que además tamén estive mirando como era coñecer. Saca la chuleta. É que a frase preciosa. Bueno, en todo caso, é o patrimonio cultural como utilizado como cohesión social e como elemento dinamizador. Coñecer para comprender e comprender para valorar. Esa era a frase, creo. Entón, pero non só na educación formal. Este foi un proxecto que viu da educación non formal e dinamizou a educación formal. Si ben é certo que decía Xavier que eles neste colexio concretamente están acostumados a traballar en proxectos interdisciplinares, eu fago esta pregunta: sería isto posible facelo nun proxecto, nun centro educativo que non fora concertado? A min gustaríame que sí fora posible. Ou que, efectivamente, ou que non tivera este patrimonio. Eu traballo con outros centros educativos, a través do Plan Proxecta traballamos con outros centros educativos de Monforte e de outros lugares. Moitos centros educativos públicos non poden participar moitas veces porque non teñen o mellor, non existe ni siquiera esa cohesión nin ese traballo a nivel esencial do que supón o patrimonio cultural. Por iso a importancia de trasladar a educación a nivel non formal e informal. Por iso indagar sobre as representacións sociais que temos respecto ao patrimonio cultural, que é algo que se xera xa na infancia e que imos cambiando e que imos aprendendo hasta que morremos. Pero vamos, é algo que nos identifica como especie tamén, se conservamos ou non o que temos. E non só porque sexa unha seña de identidade, porque cada vez máis as nosas sociedades van a ser tamén máis interculturais. Xa son. E creo que é algo de Monforte. Eso podedes decir vos que é unha realidade de Monforte. Entón, esa interculturalidade e ese formar parte de distintos territorios ou convivir con persoas que veñen de outros lugares que tamén teñen o seu arraigo, que tamén teñen a súa morriña. Todo eso é interesante valoralo, traballalo e traballalo desde coñecer o noso para poder protexelo, como decía Loli. A mí gustaríame que participarades os que estades abaixo. Perdón, que non vía esa mal levantada. Muchas gracias. Bueno, está genial, estamos pasando fenomenal. Incluso como Fortina de Acemérico, de toda a vida. E eu queria comentar unha cousa. Falades moito da escola, non? Fundamentalmente, claro, a Fundación ten como principal actuación a educación. Eu, por exemplo, que nací nos anos 60, iba ás monxas, porque os curas eran solamente de chicos, e as monxas de chicas, pero os escolantes era o centro de reunión. Onde quedamos? Na porta. A porta era a porta da igrexa. Nos quedamos sin ningún bar, ningún sitio na porta. E xuntábamos, falábamos, era o noso sitio, quero dicir,
que non é solamente a escola, é toda a cidade. Penso que é interesante tamén facer partícipe deso. Eu, en relación ao que comentades, ao que acabas de comentar, xa non, para un pouco abrir esa mirada e facernos un máis amplio, eso pasa en todos os territorios, por iso traballar na educación patrimonial en xeral é moi importante a nivel micro e a nivel macro. Estamos nun edificio que é impoñente, pero ten moitas necesidades. A directora xeral tamén falou desa simbiose entre o material e o material que supoñía que este fose un centro educativo. Entón, nese sentido, pois aí, a ver si desde a propia Consellería, porque a directora xeral e directora xeral do Patrimonio Cultural, hai unha parte que de educación que non lle compete, pero bueno, igual desde a propia Consellería por aí podese traballar, pero hai lugares de reunións en outros povos, vilas, lugares que son os lavadoiros, recuperar os camiños, as pontes, etc. Bueno, eu creo que xa estamos rematando, non? Si vos parece, si, antes non quise ver o teu currículum, porque creo que aquí non forte todo o mundo sabe, pero vou ter que dicir antes de marchares que a tua actividade profesional e perfil académico mostra unha ampla experiencia e formación en desenvolvemento de proxectos formativos, cooperativos, sociais e educativos que teñen como eixe vertebrador o patrimonio cultural con a perspectiva de calidade en prol do desenvolvemento e o ben común. E a min esta parte do seu currículum é a que máis me gusta. Mar, por iso non me está mal dicir agora. Vamos a rematar. Moitísimas gracias a todas as persoas que interviches. Non podo deixar de saudar a Margarita Rodríguez Otero, que estaba nese mesmo Parlamento onde se aprobou esta lei no seu día, e a súa filla que farou, a todas as persoas que interviron, e non sei, creo que non sei que les sona nin que algo vai pasar agora, non? Levantamos